Tarde xélida para sair a estrear os agasallos que deixou Papá Noel. Ainda así, os pequenos non o pensaron. Saíron xogar cos patinetes, cos coches teledirixidos, cos balos de fútbol ou sacar ben abrigadas, como non, de paseo as bonecas. E dicíou ben abrigadas porque esta noite hai que ter moita precaución. Entra unha masa de aire frío que pode deixar neve en cotas baixas, nos 600 metros máis ou menos. Vase a activar un aviso amarelo. Iso sí, a neve permitiu hoxe xa gozar dun día de Nadal branco en lugares como a Manzanera. E un rapaz duns 12 anos morreu por unha posible intoxicación por monóxido de carbono nunha vivenda de Palencia. Traxedia tamén este día de Nadal en Málaga. 2 adolescentes morreron ao incendiarse a casa onde dormían. Que tal, como están? Benvidos a este telexornal Serán o Rei Alerta. Vivimos unha inquietante crise de confianza. Filipe VI advirte que a bronca política constante e a polarización provoca fastío, provoca desencanto e desafección entre a poboación. Un discurso de Nadal contundente, directo, de algo menos de 10 minutos, no que condensou unha chamada de atención contra o risco de que se levanten muros entre os españois. Somos un gran país. Contundente e directo, 9 minutos, 1126 palabras. A máis repetida, convivencia, pronunciouna en 7 ocasións. Pero la convivencia no es un legado imperecedero. No basta con haberlo recibido. Es una construcción frágil. Para evitar que quebre a convivencia, apelou á confianza e ao diálogo. Atravesamos una inquietante crisis de confianza. Los extremismos, los radicalismos y populismos se nutren de esta falta de confianza. Confianza e convivencia foron o fío conductor dun discurso cargado de mensaxes á clase política. Reclamoulles Especial ejemplaridad e advertiu contra a crispación. provoca hastío, desencanto y desafección. Nas palabras do monarca podemos intuir unha chamada de atención ao risco de que se levanten muros entre os españois. Que en democracia las ideas propias nunca pueden ser dogmas, ni las ajenas amenazas. Que avanzar consiste en dar pasos con acuerdos y renuncias, pero en una misma dirección. Non se esqueceu Filipe VI dos problemas que os cidadáns teñen que afrontar no seu día a día. El aumento del coste de la vida limita sus opciones de progreso. Que el acceso a la vivienda es un obstáculo para los proyectos de tantos jóvenes. E reivindicou a transición como exercicio colectivo de responsabilidade. Aquel coraje, el de avanzar sin garantías, pero unidos, es una de las lecciones más valiosas que nos enseñaron. Pois ben, durante todo o día de hoxe estiveron chegando as reaccións. Partido Popular e Partido Socialista apoiaron as palabras de Filipe VI. Sumar e os socios parlamentarios do goberno cargaron contra a mensaxe do rei. O PSOE valora positivamente a mensaxe do rei e asume o chamamento que fixo o monarca á clase política. Estamos comprometidos, sabemos muy bien que tenemos que trabajar para garantizar la máxima ejemplaridad en la acción pública. Pola contra, o socio de goberno Sumar cualifica o discurso de decepcionante, de papel de celofán, dio o líder de Izquierda Unida. Mostró un preocupante distanciamiento de la realidad que vive la mayoría del país. Podemos tamén cree que a Filipe lle quedan moi lonxe os problemas da clase traballadora. Se atreve a censurar a quienes hacen ruido, un discurso que solo sirve para deslegitimar las luchas sociales. A Esquerra Republicana e a Junts ens sembla surrealista. Parécelles surrealista o discurso do rei no contexto do independentismo catalán. En Euskadi, pola súa banda, o PNV aproveita que se cumpren 50 anos da restauración da monarquía tras a morte de Franco para pedir que se reforme a Lei de Secretos Oficiais e se desclasifiquen documentos. Tan importante como respetar las instituciones es conocer la verdad. O Partido Popular asegura que se sente identificado nas palabras do rei. Felipe VI envió un mensaje oportuno, sereno y profundamente necesario para el momento que vive nuestro país, aludiendo a los problemas reales de los ciudadanos. E por iso, din, asumen como propia a mensaxe do monarca.
E houbo reaccións tamén aquí no país, en Galicia. O PSDG desmárcase de Ferraz. O seu líder, José Ramón Gómez Besteiro, botou de menos referencias á igualdade, a Gaza ou ben a loita contra a violencia machista. Pola súa parte, o deputado do BNG, Néstor Rego, enviou un comunicado. Acusaba ao rei nel de ignorar os problemas da xente. E a secretaria xeral dos populares galegos, Paula Prado, celebra nas redes o chamamento á convivencia fronte aos radicalismos. Di que Galicia é un exemplo. A familia real felicita o Nadal con esta mensaxe en redes sociais que van ver de seguido. O vídeo comeza nunha árbore que nos leva unha foto dos 4 membros da familia real, da Casa Real. O rei Filipe VI e a raíña Leticia aparecen noutra imaxe posando coa princesa Leonor e a infanta Sofía en plena natureza. As mensaxes e as felicitacións do Nadal son unha tradición en todas as monarquías europeas. Tamén os xefes de goberno aproveitan estas datas para dirixirse á cidadanía. A familia real británica sorprendeu esta noite boa con este concerto de piano man a man de Kate Middleton e a súa filla no castelo de Windsor, deixando unha imaxe que pasará á historia. En particulier en Ucrânia. Ucraína foi un tema recorrente nas mensaxes deste Nadal, como neste que vemos de Filipe de Bélxica, destacou a importancia da unidade en tempos de incerteza. Ali en Ucraína viven o cuarto Nadal en guerra e o presidente Zelensky pediu que se cumpra o desexo compartido de paz e que volva un Nadal con reunións familiares. En Italia, a primeira ministra fíxose viral nas redes sociais cunha mensaxe de Nadal na que defende a tradición do Belén porque conserva valores, dixo, e afonda nas raíces. E do outro lado do Atlántico, o presidente dos Estados Unidos participou no centro de chamadas onde os nenos preguntan por Papá Noel. Díxolles que está vixiando para que non se infiltre un Santa Claus malo. E despois afondou na confrontación política o desexar boas festas a todos, incluída, dixo, a escoura da esquerda radical en alusión aos demócratas. E, por certo, xa que falamos de información internacional, temos unha nova de última hora. O goberno de Venezuela liberou 71 presos políticos. Son opositores arrestados hai ano e medio nas protestas pola controvertida vitoria de Nicolás Maduro nas eleccións presidenciais. Daquela foron encarceadas estas persoas e acusadas de terroristas máis de 2.000 persoas, aínda que a maioría delas están xa en liberdade. A saída da cadea prodúcese en medio da presión crecente dos Estados Unidos para forzar o mandatario venezolano a abandonar o poder. E o Papa pídelles a Rusia e a Ucraína que dialoguen para acabar coa guerra. Foi na Basílica de San Pedro e ante 7.000 peregrinos no seu primeiro Urbi et Orbi. O pontífice implorou pola fin doutros conflictos como os do Líbano, Palestina, Siria. León XIV celebrou a misa de Nadal, algo que non oficiaba un Papa dende 1994. Per il martoriato popolo ucraino. Trovino il coraggio di dialogare in modo sincero, diretto e rispettoso. Non lasciamoci vincere dall'indifferenza verso chi soffre. ¡Feliz Navidad! La paz de Cristo reina en sus corazones y en sus familias. Superadas as 500.000 compostelas entregadas. O camiño segue batendo marcas e isto nótase tamén nos datos de ocupación dos albergues da rede pública, que medra tamén, Patricia. Si, os albergues da rede do Xacobeo rexistraron 261.000 pernoitas entre xaneiro e novembro e isto supón un crecemento dun 3% con respecto ao mesmo período do ano anterior. Os meses máis demandados seguen a ser xullo e agosto, pero destaca tamén como crece a demanda en meses como maio ou setembro. Se nos fixamos nas rutas, os máis demandados os albergues da provincia da Coruña do camiño francés, seguidos polos do camiño inglés, que foron os que máis creceron en termos xerais. Dous adolescentes, dicía, morreron ao incendiarse a casa onde dormían na localidade malagueña de Alaurín el Grande. As primeiras hipóteses apuntan a un curtocircuito como orixe do lume. A vila decretou xa un día de loito oficial.
Varios veciños chamaron a primeira hora da mañá ao servizo de emerxencias do 112 Andalucía para alertar de que estaba ardendo unha vivenda de 2 plantas. Na superior dormía unha parella, Rebeca e Juan Antonio, de 15 e 16 anos, tras cear coa familia noutra casa. Celebraron Nochebuena ayer y sobre las 3 y pico de la mañana se fueron a dormir a la casa y pues sobre las 7 ocurrió ese incendio. Non sabemos todavía lo que ha podido ocurrir, se habla de un posible cortocircuito. Os bombeiros non puideron rescatar a parella dunhas lapas alimentadas pola abundancia de material inflamable que había na planta baixa. O lume foi tan voraz que acabou derrubando o tellado. La madre de la niña tiene además la vivienda en la que no puede entrar, así que intentaremos en las próximas horas buscarle una vivienda donde pueda vivir en las próximas semanas. A Laurín el Grande suspendeu todos os actos de Nadal deste venres, decretado día de loito oficial. E máis noticias tráxicas que nos deixa este día de Nadal. Un neno de 12 anos morreu por unha posible inhalación de monóxido de carbono na localidade palentina de Baltanás. Os servizos de emerxencia recibiron o aviso ás 10:30 da mañá e cando chegaron o rapaz xa falecera. O seu pai estaba inconsciente e permanece hospitalizado en estado crítico. No suceso tamén se viron afectadas a nai do neno, duns 21 anos de idade, e a súa irmá de 2, ambas as dúas con fortes dores de cabeza. Toda a familia é de nacionalidade peruana. A Garda Civil investiga se a fuga de gas procede do sistema de calefacción da vivenda. De alta xa os 4 veciños da Pontenova que pasaron a noiteboa no hospital despois dunha intoxicación por monóxido de carbono. Estaban todos dormindo cando se espertou o gato, que non paraba de miañar. A súa intervención foi fundamental para salvarlles a vida. Todas as ventás desta vivenda do lugar de Rececende, na Pontenova, estaban abertas esta mañá ventilando para que quedase ben disipada a elevada concentración de monóxido de carbono que había no interior do edificio. Unha casa da que esta noiteboa foron evacuadas 4 persoas en ambulancia e levadas ao ULA por unha posible intoxicación de monóxido de carbono. O veciño de aquí chamoume que había ali, bueno, que estaba a Guardia Civil, que estaba Protección Civil, que estaba a ambulancia, que debía pasar algo raro. Levanteime, fun con él hasta ali, e simplemente eso que nos dixo a Guardia Civil, que parecía que tuvera unha intoxicación con algunha estufa de combustión ou algunha estufa de gas. Creo que entendín que parece ser que o gato foi o que se deu conta. Non sería a primeira vez que un animal salva a vida dos seus donos. O que vim comentar co gato que moullara. O 112 recibiu aviso ás 12 menos cuarto alertando de 4 ocupantes da vivenda que tiñan os mesmos síntomas, mareos e náuseas. Co cal xa se decidiu que a causa podía estar nunha intoxicación por monóxido de carbono, posiblemente procedente dunha cociña ou dunha estufa de gas. Dixan que por un estufa, non sei que foi por aí con eles, Os bombeiros insisten en que sempre hai que ventilar cando usemos unha fonte de calor que empregue oxíxeno para quentar un espazo. Bendito gato. E máis cousas. Esta foi tamén unha noiteboa tráxica en Rianxo. Un home faleceu nun accidente de tráfico esta pasada noite. Chocou contra un poste de formigón e despois contra un muro de pedra. O accidente ocorreu contra as 9:30 da noite na parroquia de Leiro, en Rianxo. Por causas que se descoñecen, o condutor do vehículo saíu da vía e foi bater contra un poste de formigón e o muro de pedra dunha vivenda. Foi un particular quen alertou o 112 ao ver que o accidentado estaba inconsciente no interior do vehículo. Foi aproximadamente ás 9:35 a chamada do centro de emerxencia do 112 na que se avisa que hai un accidente con unha persona que nun principio se daba por inconsciente. Xa de camiño para lá se dá que a persona estaba inconsciente, ademais estaba atrapado no interior e xa chegado os compañeros a persona xa estaba falecida. O accidente se produciu despois dunha zona de curvas, foi o primeiro impacto unha salida de vía, o primeiro impacto contra un poste e máis tarde contra o muro dunha vivenda unifamiliar. Ata o lugar do accidente desprazáronse de inmediato os servizos de emerxencia sanitaria, os bombeiros do Parque de Boiro, a Garda Civil e a Policía Local de Rianxo. Cando chegaron non puideron facer nada polo home, un veciño de Rianxo de 65 anos de idade e moi coñecido na zona. Conocido aquí na zona, un axente forestal que leva moitos anos e que precisamente acabara de xubilar este mesmo verán, xustamente. Unha noiteboa tráxica nas estradas galegas.
Pois saben seguro que todos notamos xa a baixada das temperaturas neste día de Nadal. Tanto é así que Meteo Galicia ten activo un aviso amarelo que se estende polo momento ata o venres, especialmente nas zonas altas de montaña. Contanos máis, Cintia. Pois si, atopámonos aquí no concello de Rodeiro, onde o termómetro xa marca os 0 graus centígrados. A masa de aire xélido fixo que se desbotasen todas as temperaturas en toda Galicia, polo que máis de un 100 de concellos estiveron en sobreaviso. Ademais, a cota de neve tamén descendeu ata os 600 metros de altitude a que, por certo, nos atopamos aquí en Rodeiro, aínda que neste concello non se deixou ver a neve todavía. Polo tanto, moita atención nesas estradas galegas, sobre todo nesas primeiras horas de xiada e tamén nesas zonas de alta montaña, prestando tamén especial atención ao concello de Ourense, que previsiblemente terá alerta amarela ata o día 27 por mor deste frío. Perdeu a casa na Noiteboa do ano pasado por mor dun incendio e estas festas, grazas á solidariedade dos seus veciños, puido pasala xa nun novo fogar. Aconteceulle a un veciño de Castrelo de Miño que chegou de Venezuela hai 5 anos xa buscando un futuro mellor para el e máis para seus fillos. Era a casa dos seus avós, arranxara para comezar de novo aquí en España e trouxera os seus 2 fillos, pero o 24 de decembro dai un ano, mentras facían as últimas compras, o lume convertouna en cinza. Estuve como hasta los 5 años que me quedaron mis abuelos ahí. Entonces, claro, había ese recuerdo y las cosas de la casa, las fotos, todo se quemó. Y acabó con todo un sueño, toda una vida. Ese día es difícil de olvidar. Pero te digo, no hay mal que por bien no venga. Y aquí estamos, en la lucha. Un día difícil de esquecer que trouxo consigo unha vaga de solidariedade. Prestaronlle unha casa mentres, a través do Concello da Parroquia, recadaban fondos para axudarlles a comprar unha nova vivenda. A propietaria axustou o prezo, os cartos dos que dispuñan e, grazas ás achegas, Raúl e os seus fillos contan cun novo fogar. Nos han regalado los muebles, los ceibos, las copas, todo. En ropa, en comida, en todos lados. Y lo principal fue la vivienda, que es lo primordial. Lo primordial. Si no fuera sido por eso, quizás no estaríamos ahorita, por lo menos los hijos estarían en un albergue de menores. Quedou sen emprego hai un mes, polo que a celebración do Nadal foi un pouco máis austera, pero chea de gratitude cara a todos aqueles que fixeron posible este novo comezo. Pasamos los 3 aquí en casa y juntos, o sea, ya con una casa. Gracias a la gente y que estamos aquí como estamos. Gracias a la gente. Bueno, antes víamolo con Cintia e é que o frío instalouse estes días aquí en Galicia. Acabamos de ver que a montaña de Lugo e de Ourense, por exemplo, están en aviso amarelo por baixas temperaturas. E isto ten o seu lado bo. Os amantes do esquí, por exemplo, encontraron hoxe en Manzaneda un paraíso. A neve chegou a Manzaneda e con ela os practicantes de deportes de inverno. Os máis madrugadores xa estaban nas pistas a primeira hora para gozar deste día de Nadal. O que pasa é que xo ser Nadal pois vai haber pouquiña xente. Pero bueno, hai que aproveitar que por fin chegou a neve en Nadal. Hoxe decidimos non salir e aproveitar ben o día, que aquí non é sempre habitual, entón hai que aproveitar ben. Decidimos vir porque fai un sol radiante, un día perfecto para esquiar e a tope. La verdad que esta temporada empezó prontísimo, estamos súper contentos y aprovechar el día. Esquiadores, amantes do snowboard, nenos en trineo ou xogando coa neve trataban de sacar o máximo partido ás 9 pistas e máis de 5 kilómetros para esquiar dispoñibles nesta xornada na única estación de montaña galega. Hay que gestionar un poco el drama con la familia de faltar hoy por Navidad. Yo le dije, mami, lo siento, piensa que me casé con la nieve y cosas que pasan, pero nada, si gestionas bien el drama, hoy es un día para disfrutar. Íbamos aquí a pasar un Nadal ca familia, aproveitando antes de comer, esquiar un pouco. A mí me parece mágico ver el paisaje así nevado, es la Navidad personificada. Con 4 remontes funcionando e neve de ata 25 centímetros de espesor, as previsións meteorolóxicas para a montaña ourensa apuntan a que este venres manteránse as temperaturas mínimas moi frías. Pois igual é polo frío, igual é porque están a cambiar os tempos, semella que hoxe na rúa non había tantos nenos e nenas estreando xoguetes, lucindo eses agasallos de Papá Noel. Agora ben, algo de orgullo infantil co xoguete novo sempre acaba aparecendo. Tarde do día de Nadal, unha tarde que convertía cidades e vilas en fervedoiros de xoguetes novos. E sempre, acórdome que a plaza sempre se enchía de, eu que sei, patinetes, bicicletas, de, non sei, de todo, de balóns, de fútbol, de todo, e hoxe estaba totalmente vacía. Aínda así, sempre queda na rúa algo de xogo de estrea.
boneca. Algún agasallo de Papá Noel saíu ca ilusión de coñecer mundo. Una bebé. Porque cuando sea grande quiero tener una. El coche helicóptero este. Tal vez polo frío, tal vez porque cambian os tempos, resulta case excepcional ver lucir xoguetes na rúa. Neste breve paseo buscando agasallos na rúa non apareceu bicicleta ningunha. Ninguna. No. Eu creo que agora xa non se regalan bicicletas, que agora xa son patins eléctricos. Sí, a verdad. e cosas cousas de moverse pouco. Moi modernas ya. Sí. Semella hoxe moito menos visible o clásico desexo da bicicleta, pero... También pedí una bici, pero no me llegó, se la voy a pedir a los reyes. Cambian os agasallos Papá Noel, os Reis Magos ou os tempos. Pois os que tiveron infancia a mediados, por exemplo, do século pasado teñen oportunidade de lembrar os pasatempos daquela época nunha mostra sobre xoguetes que está aberta no Museo Provincial de Lugo. Xoguetes para entreter, para pensar, para xogar. Nesta mostra do Museo Provincial de Lugo atopamos obxetos que nos falan do paso do tempo. O que podemos ver é a evolución do xoguete durante o século XX, desde eses primeiros xoguetes elaborados artesanalmente, a logo despois como se vai facendo a produción en serie, como hai tamén esa oferta e esa demanda de xoguetes, sobre todo unha vez rematada a Guerra Europea. Enredos que miramos con nostalgia que lembran tempos de felicidade ou vese ou non cartos para compralos. De joven jugaba con carrilanas que me hacía mi padre. A muñeca era a preferida. Carraca, recordo unha pandeireta. Eran xoguetes artesanos que se facían de calquera cousa. Nesta exposición, máis que xoguetes, hai pezas únicas que fixeron gozar ao seu propietario que co tempo acabou por doalos ao Museo Lucense. Esta exposición obviamente son os xoguetes dunha persoa que era fillo único, fillo dun xuiz, un lucense que tiña unha posición acomodada, co cal tiña xoguetes nos anos 20 importados de Alemanha e de Reino Unido, e temos xoguetes que realmente foron os antepasados do cinema doméstico. En fin, é unha exposición para todos os públicos. Teñen para vela ata o próximo mes de febreiro. Pois seguro que na casa teñen unha bandexa, un plato cheo aínda de turrón e de polvoróns, pero hai moitas outras opcións que non son tan clásicas, vexan. Con Nadal ás portas, toca mercar a sobremesa. Turrón. Estas fechas. Sí, turrón e polvorones, sí. E de todo, sobre todo para disfrutar nestas festas. Bueno, creo que non só se ciñe isto ao mundo do turrón. Hai outras moitas alternativas para agasallar ou degustar nestas datas, como os amendoados. E logo levo tamén unha torta de almendra, que é aquí da tienda, e un panetone de chocolate. Para con postre, pero turrones e eso, soy máis de tarta. Tarta de castaña, bizcocho, bica de laza. Produtos que incrementan a súa demanda nestas festas. Temos unhas listas enormes, tanto da bica de laza, que tamén traballamos, como da tentación de Eva. Tentación é unha empanada de mazá, por así decir, de hojaldre, que leva mazá, macerada e tal, con un pouquiño de canela, un pouquiño de crema pastelera. Produtos artesanais onde o chocolate ten especial protagonismo. Atopámolo con diferentes sabores e formas, mesmo como esculturas de artistas de zona. Son réplicas en chocolate cun recheo. Este ano que se fixeron foron uns lingotes con ese recheo. Entón, témolas de pistacho, témolas de castaña con laranxa. Sí, o chocolate, os bombos encántame, que non nos podo comer, pero bueno, ese día, despois a dieta. Alternativas máis alá do turrón para facer máis doce este Nadal. Algún capricho habrá que ter, muller. E as vacacións de Nadal enchen de nenos as nosas casas, así que Xabarín.gal ten unha programación especial e ademais de balde para estes días. Un lote de estreas, animación, aventuras, música, cos bolechas, o encantador osiño Paddington, Betty Atómica, por certo, que é nova, unha heroína espacial, e un montón de pelis de estrea. Por exemplo, Wallace e Gromit, que na Noite de Reis van estrear unha nova curta, así que estade atentos. Todo iso e os contidos habituais de Xabarín.gal, o Cancheirento, Doraemon, Pipo, non máis galegos, nenos, aburridos, todos do clube. Sexan felices e ata mañá. Chao.